Eu empecé a escribir moi tarde, posiblemente só me gañou don Ramón Cabanillas, gañoume en todo, tamén na calidade da escrita. Empecé a facer un libro que era un diario da man de Juan Ramón Jiménez no 1968 nas montañas dos Ancares, porque non tiña luz, nin coche, nin estrada, nin relación cos veciños que se deitaban como as galiñas. Empezou sendo un diario e acabou sendo un libro de poemas que publiquei en 1972 e se titula Alalás. Lamentablemente, non sabía escribir galego, era ágrafa, e a da man de Juan Ramón Jiménez, pero a publicación deste libro, que está en castelán, o único dos meus poemarios que está en castelán, fíxome reflexionar seriamente e aprendín a escribir galego nunhas follas que editaba La Voz de Galicia, e desde aquela superei aquel drama de non saber escribir na miña lingua, de ser incluso disléxica na escrita da miña lingua, e empecé a escribir e a entregarme á lingua que falei sempre, á lingua na que escribo, á lingua que tanto lle debo e á lingua a que tamén teño a obriga de contribuir a formar e a que viva máis anos.